Moi boas tardes a todos e a todas, benvidos. Eu son Ana Pérez, son xornalista e un placer para min ter sido convidada este ano a conducir esta gala da quinta edición dos Premios Mulleres FEMUPO 2026 que arranca neste preciso instante. Saudamos tamén, aproveitamos para saudar aos espectadores que nos van poder seguir en directo vía streaming a través das redes sociais de FEMUPO, de Instagram, de Facebook, de Twitter, ou YouTube. Teñen tamén ou van ter o código QR por se algún dos presentes tamén quere seguir a gala. E esta é unha gala que foi medrando ao longo dos anos desde esa primeira edición ata converterse xa nunha data marcada no calendario social da provincia de Pontevedra. E proba diso é que cada edición vai medrando o número de asistentes, desde aqueles 100 primeiros aos 300 que enchemos hoxe esta finca Batacos, que ademais un marco incomparable, o día inmellorable ademais, para que está á altura do evento e tamén das protagonistas. Por certo, protagonistas, momento, protagonistas que vexo que non están e que nos faltan tamén autoridades. O sea que vamos a facer un impás, podedes xirarvos, os espectadores que nos siguen vía streaming. Vino de Cangas, tenemos vino de Cangas. Podéis sonreír, chicas. Vale. Hola. ¿Qué tal, Fabiola? Encantada. Y enhorabuena. Gracias. Él es Carlos, que es el artífice de que podamos hoy celebrar esto, director de Medio Ambiente de ENCE. Y, ay, perdona, María. Monse Betanzos, Coaleira do Grove, xunto ca súa nai Meis. Hola, ¿qué La tal? tradición, Fabiola, Encantada. Carlos Casas, director de Medio Ambiente de ENCE. Hola, encantada. María José, directora de Unidad de Violencia de Género de la Federación. María Quintiana, directora general de Igualdad. Igualmente. Y de Maquillo, sí, ahora estamos todos juntos. Muy buenas. Hola. Raquel Touceda, Empresas Touceda, Fabiola, Conselleira. Carlos Casas, bueno, pero que non este casa. Eu non son moito de protocolo, María José. Hola, muchas gracias. Y María Quintiana. Hola. Ya hablamos por teléfono, a ver. Sí. Caliza, Adri, Pampín, Alhambra, sí, Hola, ¿qué tal? Encantada. Encantada. 5 edicións tiveron que esperar para ser premiados. Carlos, director de Medio Ambiente de ENCE. Hola, ¿qué tal? Encantada. María Quintiana, directora de Igualdad. Y nos vemos siempre. Hola, ¿qué tal? Listo. Fabiola, estamos. Premiadas. Lo que diga la jefa, la premiadas de Aquí na Batacos, as premiadas, para as que pido un forte aplauso. Como auténticas tradiciones que recibimos as premiadas desta quinta edición dos Premios Mulleres FEMUPO 2026, acompañadas, como decía, pola Conselleira de Política Social e Igualdade, por Carlos Casas, director de Medio Ambiente de ENCE, María José Rodríguez, xefa da Unidade de Violencia contra a Muller da Federación do Goberno en Pontevedra, Paula Muzós, deputada de Igualdade da Deputación de Pontevedra, Raquel Touriño. E a faltar a presidenta de FEMUPO. Nervios, moitos nervios e moita emoción porque a organización tamén dun evento deste tipo require de moito traballo, de moito esforzo, e unha vez que todos estemos sentados. Sí. Perfecto.
Pois imos, como nos di Raquel, que é a que manda hoxe, imos subir suban, por favor, todas as premiadas, as galardoadas, para facer unha foto de grupo ao escenario, por favor. Os nervios pódennos, evidentemente. Pero sí. Para que quepamos. No, no hace falta. Es para que quepamos. A ver cómo entramos, Fran, como... Muévanos un poquito. ¿Sí? No sé qué abajo podemos poner. Adelante. Nos van a llamar bajas, así tal. Bueno, nos juntamos, sí, María. Sí, vas a la otra esquina y nos juntamos. Sí, venga, así está. Sí, no, así yo estoy aquí, a mí como que se me vea la oreja. Cara de premio. Eso, ya está. Los FEMUPO, meis. Moitísimas grazas. Agora sí, ocupade os vosos asentos. E agora o que vos vou a pedir a todos é que prestedes moita atención, sobre todo a esta pantalla, que gardedes absoluto silencio, porque o que ven agora é un agasallo sonoro. Pídovos que afinedes o oído e que, eso, que non pedades detalle da pantalla, porque o que ven a continuación está feito con moito corazón. Hay nombres que nacen del viento, de la tierra, del mar y la sal. Manos que tejieron un futuro sin permiso para caminar. Hay voces que nunca callaron, aunque nadie las quisiera escuchar. Huellas hondas sobre el tiempo, caminos que nos enseñan a andar. En aldeas, en villas, en puertos, late fuerte la memoria y el hogar. Hay mujeres haciendo historia, con la fuerza de cuidar y luchar. Mujeres que iluminan, que encienden la vida en la oscuridad, que alzaron puentes con sus manos de esperanza, de amor y verdad. Mujeres que iluminan, raíces fuertes, futuro y dignidad. Late FEMUPO en cada paso, igualdad hecha realidad. En las conchas, la fresa, el remo, en la red que acompaña al andar. En la cultura, en lo público, hay mil formas hermosas de transformar. Cada lucha dejó una semilla, cada sueño una flor por brotar. Cada mano tendida en invierno fue abriendo la primavera al pasar. En lo rural, en la cultura, en el valor de nombrar. Hay mujeres que son horizonte, hay historias que merecen brillar. Mujeres que iluminan, que encienden la vida en la oscuridad.
y en el eco vivo de su valentía nuestro mundo aprende a cambiar. Mujeres que iluminan, sembrando coraje y humanidad, con el corazón lleno de tierra, de memoria, de lucha y libertad. Mujeres que iluminan, orgullo vivo de nuestra comunidad. Premios Mujeres FEMUPO, un canto a la fuerza de la igualdad. Que suenen sus nombres al viento, que brillen de noche hasta el fin, por las que fueron, por las que son, por las que vienen. Seguimos aquí, seguimos aquí. Bueno, pel de galiña para comezar a gala, non empezamos nun punto moi alto, a ver como acabamos aquí de emoción. Ese aplauso quero que vaya para Conchi, que é unha das almas mater de FEMUPO, foi a creadora desta canción. Conchi, saúda, por favor. Empezamos con vaguas, empezamos ben. Esa é a liña da gala. Pois Conchi foi quen de compoñer este tema Mujeres que iluminan, que se converte desde hoxe, esta estrela oficial, no himno oficial na banda sonora de FEMUPO, e como non podía faltar nesta gala de entrega dos premios Mulleres FEMUPO. Unha letra que non pode ser máis acaída e describir mellor o espírito FEMUPO e os valores que promove. Como di esa canción, hai historias que merecen brillar e hai mil maneiras de transformar, como as que imos coñecer esta noite na que xa a quinta edición destes premios. Antes de nada, porque como comezamos así un pouco a destempo, vou a dar ya a benvida ás autoridades que hoxe nos acompañan. Fabiola García, conselleira de Política Social e Igualdade da Xunta de Galicia. María Quintiana, directora xeral de Promoción da Igualdade da Xunta de Galicia. María José Rodríguez, xefa da Unidade de Violencia contra a Muller da Subdelegación do Goberno en Pontevedra. Araceli Gestido, alcaldesa do Concello de Cangas do Morrazo. Jorge Cubela, alcalde do Concello de Cerdedo Cotobade e deputado de Reto Demográfico, Xuventude, Desarrollo Rural e Cultura. David Carrera, alcalde do Concello da Lama. Paula Bouzós, deputada de Igualdade da Deputación de Pontevedra. Óscar Grañas, tenente coronel, xefe de operacións da Comandancia da Garda Civil de Pontevedra. Rosana López, directora xerente da Fundación Galega de Traballo. E Carlos Casas, director de Medio Ambiente de ENCE. Benvidos todos, público asistente, por suposto, as galardoadas que son as verdadeiras protagonistas desta noite. Esta é, como dicía xa, unha cita de referencia no calendario social e institucional desta provincia de Pontevedra. Un acto de recoñecemento público ás mulleres e colectivos que, desde distintos ámbitos, contribúen de maneira decisiva á igualdade real, á cohesión social e o desenvolvemento do territorio. Esta edición ten, ademais, como novidade que conta co apoio do Plan Social ENCE Pontevedra 2026, e a súa colaboración permite impulsar un proxecto de alto impacto social fortemente enraizado no territorio e comprometido coa igualdade de oportunidades, o rural, a cultura, o asociacionismo, o deporte e a acción pública. A colaboración de ENCE non só permite visibilizar o traballo, a traxectoria, o talento e o compromiso de mulleres referentes da provincia, senón que este ano, ademais, grazas ao seu apoio, FEMUPO puido levar as premiadas aos centros educativos e así poder achegarlle a mocidade referentes reais, próximos e inspiradores que lles poidan servir de guía, de exemplo no futuro. Experiencias reais que poidan imitar ou que lles permita ver camiños a explorar. Pero que é mellor para falar de FEMUPO e destes premios que a súa presidenta Raquel Touriño, a quen damos a palabra agora. Que tal? Boas tardes, femupiñas, femupiños, moitísimas gracias por estar hoxe aquí. Teño que decir que falta un autobús enteiro
de Valga, pero que está, creo que xa de camiño, se non me equivoco. Bueno, pois por eso tamén nos falta ali a premiada de Valga. Cada unha das persoas que decidistedes hoxe estar aquí, estar presentes esta noite, presentes, María, presentes, que palabra tan importante, quero vos dar as gracias, porque a verdad que eu o sei ben que, bueno, pois un sábado a estas horas, deixar moitísimas cousas por facer e elixir hoxe estar aquí para nós pois é un auténtico orgullo. Máis de 300 persoas estades hoxe aquí compartindo esta gala coas premiadas, coas galardoadas e acompañando a FEMUPO. E di moito de todos vos, pois porque tendo a oportunidade de non facelo, podíamos estar en outro lado, escollechedes estar. E esa decisión non é casual. Quero pensar que non é casual, gracias. Ten que ver cun traballo, pois con un esforzo e con unha maneira de facer as cousas nesta federación. Esta federación levanos construindo pois un feminismo real, que crea rede, a que acudir cando se precisa, ni máis, ni menos. E aí onde aparece pois algo fundamental, o compromiso. O compromiso de nós con vós e tamén, pois hoxe, se demostra de vós con todas nós. Un compromiso que nace pois do cotidiá, que non necesita facer ruido para xerar impacto, pero que tamén ao mesmo tempo non somos cómodas. Interpela a quen aínda non o quixo comprender de que vai isto, pero con elegancia. É aí onde aparece algo fundamental, que recoñecer a outras mulleres non é só un xesto, é abrir camiño, é facer visible, é dar lugar a estas mulleres, e iso tamén forma parte da transformación. E o que está a pasar hoxe aquí, pois non pertence só a quen lles fala, nen as que van a subir, pertence a todas as persoas que estades nesta sala. Quero que vos quede claro, formades parte disto, non sodes público, sodes parte deste movimento, sodes parte de FEMUPO. Por iso, o vivido hoxe non remata cando se pechen estas portas, ou quero pensar que non vai a rematar, traballamos para que non remate. Estar a partir de hoxe... Me perdí, sí, me perdí, claro que me perdí. Sí, ¿dónde estás? Bueno, no estoy llorando, que ya es un detalle, Subir después de la canción y no estar llorando, para mí, de verdad que es todo un logro, Tú lo saben quien me conoce. Que despois de isto, esperemos que non quede solamente neste xesto e que de aquí pois continúen decisións que se toman e ideas que medran a partir de hoxe. E tamén no que non vemos, porque aínda que non as vexamos, hai nenas mirando, nenas e nenos mirando. E no que ven hoxe, pois hai referentes, hai posibilidades, hai futuro. Por iso é importante que hoxe elas tamén sepan que sabemos que nos miran. Isto permanece moito máis do que ás veces imaginamos e para iso traballamos. E para que isto todo sexa posible, Carlos, e para que isto todo poida suceder, sería impensable estar aquí sen o apoio de ENCE e do seu plan social. FEMUPO leva xa 3 anos sendo beneficiaria deste apoio e oxalá sexan moitos máis. Teño que mandar aquí a nota, porque cando o compromiso pois vai máis alá das palabras e se transforma en acción, como é o plan social, e cando o impacto se fai real, a mostra é esta sala chea con 300 persoas acompañándonos. Gracias. Pois isto é propósito, e de propósito pois sabemos moito en FEMUPO, porque é algo que nos move, non nos move as palabras, nin a imaxen, nin o foco, nos move o propósito. Ese mesmo propósito é o que compartimos coas administracións, coa Xunta de Galicia, coa Deputación de Pontevedra, neste caso tamén, gracias a María José, coa súa delegación do Goberno de España, que están no día a día na Federación, non só polo apoio económico, que tamén é real e hai que dicilo, senón por algo moi esencial. Están, responden, cando hai que facer unha chamada, cando nos teñen que acompañar, están, e iso é un apoio que vai
moitísimo máis alá e ademais non é un apoio a quen fala, nin sequera un apoio a FEMUPO, vai de acertar, vai de traballar xuntas para dar resposta ás persoas que nos necesitan. Algo moito máis grande que calquer foco, volvo a repetir. Ese propósito do que non nos deberíamos afastar nunca e polo que seguiremos camiñando, estando, tendendo pontes tamén, non? Como di o slogan da Deputación de Pontevedra, para que poidamos acertar nas necesidades das mulleres da provincia de Pontevedra. Así que quero pedir un aplauso grande a toda a administración que están hoxe aquí, encabezada por Fabiola García, conselleira de Política Social e Igualdade. É xusto recoñecer tamén as empresas que nesta edición pois fan posible que esta noite sexa unha gala digna dos Feroz. Los FEMUPO, lo vamos a llamar. Coa súa vontade e colaboración contribúen a que as premiadas pois poidan gozar pois dunha gala á altura de todo o que levan aportando a nosa terra. Falamos de Funeraria San Marcos, de Concesionario Bepersa, en Vilagarcía, e de Magnolia Studios. Moitísimas gracias. Tampouco me quero esquecer de 3 persoas que non poden acompañarnos hoxe, pero que vou nombrar, que son Sandra Bastos, Marta Mariño, Pablo Fernández, porque eles tamén forman parte deste camiño e tamén nos acompañan moitas veces, pois, cando hai que levantar o teléfono, e para nós eso casi é moito máis importante a que hoxe pois poidan estar aquí con nós. Así que, como isto vai en directo, pois lle mandamos un saludo que esperemos que o estén vendo. Quero tamén mandar un saludo a México, porque non vos pesedes, Femupiñas hai en todas partes, e Femupiños tamén, e incluso a través do charco. Temos en México a un compañeiro, a Juanfran, que vos podo asegurar que está facendo moito de FEMUPO ali, que a min faltame moito que este hoxe aquí, pero que tamén lle mandamos un saúdo enorme. E se algo define a FEMUPO é precisamente iso, estar, unha presenza constante que observa, que escoita, que acompaña, mesmo cando non sempre visible. Eu sei que moitas veces hai moitas mulleres que nos chamas e pensan que nos olvidamos delas. Non nos olvidamos, simplemente estamos traballando como formiguiñas, sen facer moito ruido para ver como as podemos axudar. E ao final, pois, moitas estades aquí, a veces tardamos máis, outras veces tardamos menos, pero intentamos axudar e chegar. Porque estar non é sempre inmediato, nin evidente, pero estamos no traballo silencioso, na procura constante de respostas, na vontade firme de acompañar. E todo iso lévanos pois, a este momento. Un momento no que imos escoitar historias, pero sobre todo un momento que fala de apoio, de recoñecemento e de comunidade. Antes de dar o final, quero que lle deades un aplauso enorme aos nosos chóferes que viñeron cos coches de Bepersa, a Rosa, a Pablo, a Miki e a Noa, que tamén axudou. Hai moitísima xente detrás desta gala. Eu subo aquí, pero eu subo porque o resto non quere subir, non vos pensedes. Eu estaba mellor aí abaixo. Pero, sí, ri. A Conchi tamén. Conchi é unha persoa que, se os detalles que vedes hoxe aquí son todos dela. O sea, non podemos estar máis orgullosas de ter a Conchi, verdad, Anabel? A Conchi, temos a Alba, o novo fichaje, temos a 3 femupiñas que están por aí facendo prácticas en FEMUPO, que creo que xa, bueno, pois, están encantadas. Teño a miña compañeira Anabel e despois temos a Almudena, que anda por aí tamén, e a Carmen. Gracias a todas elas, pois hoxe podemos ter unha gala a altura de calquer organización de evento que se precie. E vos vou a decir unha cousa xa para rematar. Non hai maior pancarta do 8M que reunir a máis de 300 persoas para celebrar o feminismo, para celebrar os logros das mulleres da provincia de Pontevedra e acompañando a FEMUPO en cada un dos seus camiños. De verdade, esta é a pancarta que a mí me gusta o 8 de marzo. E porque, como di a nosa canción, cando unha muller se levanta un pobo detrás. E hoxe o pobo está aquí. Moitísimas gracias.
Grazas, Raquel, e parabéns por ese traballo de todas as femupiñas que nos levou a estar hoxe aquí. E para que estemos tamén todos aquí e que Femupo poida facer o seu traballo 24/7, pois tamén é importante, como decía ela, o apoio das institucións, das administracións. Así que agora damos a palabra a Paula Pouzós, deputada de Igualdade da Deputación de Pontevedra. Moi boas tardes a todos e a todas. Síntome moi feliz estar e poder acompañarvos hoxe, esta noite, aquí para celebrar xuntas a entrega da quinta edición dos premios Femupo. Unha entidade absolutamente comprometida coa igualdade na provincia de Pontevedra, coa que sempre é un prazer colaborar. Para nós, para a Deputación de Pontevedra, é fundamental seguir estreitando lazos con entidades como Femupo, para percorrer xuntas este camiño na igualdade. Como sabedes, durante séculos o papel das mulleres na sociedade foi relegado a un segundo plano. Por iso, estes premios son tan importantes e necesarios, porque a sociedade debe coñecer e recoñecer que as achegas das mulleres, como hoxe as homenaxeadas, nesta edición son mulleres comprometidas coa igualdade e con un enorme talento. Mulleres con estrategia exemplares, con trayectoria exemplares, que nos permiten construir referentes e avanzar cada un mundo moito máis xusto. Un mundo no que mulleres e homes vivamos compartindo cos mesmos dereitos e coas mesmas oportunidades. Así que, en nome de todo o equipo do Goberno da Deputación de Pontevedra, os meus máis sinceros parabéns á coladeira Monse Betanzos, a directora de Fresas Touceiro Raquel Touceiro, a Asociación Albor Mulleres Rurais de Valga, as veteranas do Club de Remo Vila de Cangas e ao CIN da Lama, Cerdedo Cotobade e Fornelos de Montes. Desde os vosos ámbitos, a cultura, a empresa, o asociacismo e o servicio público, amosades que as mulleres temos moito que aportar a esta sociedade. Dispomos xa, non sen antes reiterar que o Goberno ao que represento nesta Deputación traballa a diario tendendo pontes con todos os sectores da sociedade. Creemos que a única forma de impulsar un futuro, e o futuro ten que pasar, sí ou sí, pola igualdade. Gracias por estar. Gracias por ser. Gracias por facer. E gracias por creer. Tendes todo o noso máis profundo e sincero respeto para seguir traballando e indo da man. Gracias, Femupo, por estes premios. Gracias, Femupo, e todas as componentes delas por facer, transmitir e valorar o traballo dun grupo e asociación de mulleres que respalda que esta sociedade vai sobre iso, sobre respeto, sobre igualdade e, sobre todo, todos da man. Moitísimas gracias e a disfrutar. Moitas grazas, Paula Pouzós, deputada de Igualdade da Deputación de Pontevedra. E agora sí, chega o momento, evidentemente, central desta gala, que é a entrega dos premios. E comezamos coa categoría de deporte, que este ano vai para as veteranas do Club de Remo Vila de Cangas, en recoñecemento ao seu compromiso, constancia e contribución a darlle visibilidade ás mulleres no deporte do remo tradicional. O equipo de veteranas é o único equipo feminino desta categoría que existe na provincia de Pontevedra, un feito que lle outorga un valor singular dentro do panorama deportivo galego e evidencia tanto a súa perseveranza como a falta histórica de espazos deportivos para as mulleres en idade adulta.
A súa participación activa nas regatas representa un exemplo de envellecemento activo, de esforzo colectivo e de igualdade, rompendo estereotipos de xénero e de idade nun deporte tradicionalmente masculinizado. O seu papel como referente provincial convérteas nun modelo inspirador para outras mulleres e entidades deportivas. Dentro vídeo. Vane, Marina, Bea, Raquel, Mar, María Villar. Ana, Fátima, Carmen, Charo, Julián. en un principio la idea de formar esta trainera de veteranas pues fue un día de la regata de veteranos. Viendo un poquito pues lo que transmitía el deporte, ver a los hombres, dije yo, ¿y por qué no las mujeres? Entonces me dirigí al presidente del club y le dije, mira, Bule, se me ha ocurrido esto. ¿Y si lo planteo? ¿El club me apoyaría? Y me dice, sí, por supuesto. Bueno, pues en cuestión de 2 días, 3 días, éramos 18 mujeres y la verdad que fue maravilloso. Pues para nosotros ha sido verdaderamente un reto porque no nos falta ganas de trabajo, no nos falta ilusión, no nos falta horas de entrenamiento. Tenemos la suerte, entre comillas, de poder disponer de una embarcación, pero está muy anticuada, muy pesada. Entonces estamos navegando en desventaja con el resto de las compañeras. Sí que es cierto que desde el club nos estamos intentando volcar y buscar y movernos y debajo de las piedras todo tipo de subvenciones para poder remar en igualdad de condiciones. Ahora mismo los chicos son los que mejor embarcación tienen y nosotros no podemos disponer de ella. ¿Qué pasa? Que al ser competiciones en el mismo día, en el mismo momento, no la podemos compartir. Entonces, nosotras, como llegamos más tarde, tenemos la vieja, pero le estamos cogiendo el gustillo. Ya hemos conseguido nuestra primera bandera, que la tenemos aquí en el descenso de Chapela, de la cual nos sentimos súper orgullosas. Esto es la consecuencia de un trabajo bien hecho durante todo un año de trabajo y esfuerzo. Entonces, de momento, seguimos siendo el primer equipo de Pontevedra, o sea que del Vila de Cangas se va a oír bastante y el amarillo a tope, siempre, amarillo a fuego, amarillo pío pío. Aquí somos gente de diferentes edades y de condiciones físicas también muy distintas. Mi caso es que yo no había practicado deporte nunca, entonces cuando me embarqué en esto dije, pero sí que ¿a dónde vas? Que yo nunca he hecho nada, sí se puede, o sea, lo constato, quiero decir, estoy aquí y disfruto y bueno, físicamente esto aporta mogollón y anímicamente también, muchísimo. Claro, la mentalidad de un deporte de mujeres de equipo es que nos aúna la experiencia de remar, que es maravillosa, de vernos en la trainera entrenando de noche con frío, con lluvia, da igual, ahí estamos, la implicación de cada una. A mí me atrajo sobre todo porque es un deporte de equipo y solo mujeres. Es como volver a confiar en ti, porque a veces nosotras nos ponemos los propios límites de que no somos capaces, de que no lo voy a conseguir, me da miedo el mar. Había incluso personas en el club que decían, ¿iban a salir así? Pues sí, vamos a salir así, sea como sea. Todo el mundo aporta, todo el mundo es necesario y si falta uno, no podemos salir. O sea, el equipo es eso, es compromiso, es trabajo, es esfuerzo, es diversión, porque también es verdad que nos lo pasamos muy bien. Porque al final todas empezamos de cero en algún momento y es un trabajo paso a paso para ir mejorando, ir fortaleciendo, que nos ayuda en muchos sentidos de salud, de cuerpo físico, en la edad, de hecho ya lo hablamos, ¿no? Que nos fortalece, nos prepara también para enfrentar desafíos de la vida misma. Pues para nosotras estamos muy contentas del orgullo. Sí, muy orgullosas y esto todavía nos da más fuerza para seguir adelante y luchar por lo que queremos, los objetivos que queremos y queremos más material y para poder estar igual que los demás clubes y poder seguir ganando banderas y
fortes aplauso para as veteranas do Club de Remo Vila de Cangas, as que pido por favor que suban ao escenario. E tamén a persoa que vai entregarlles ese galardón, que é Rosa Mariño, da Asociación de Mulleres Progresistas de Darbo en Cangas. Parabéns, e agora tedes tamén o voso minuto para agradecer, pedir o que queirades. Tedes un minuto de gracia para o que queirades. Pues queríamos dar las gracias en nombre del club, de mis compañeras, por el premio, y yo quería dar las gracias en especial a FEMUPO también, porque se ha portado muy bien con nosotros. Y no, es que... Y desde aquí, pues, aprovechar la tribuna pues, para animaros a todas a probar el remo y subiros a la trainera. Nada más. Parabéns, tamén desde o deporte se pode transformar e o deporte é sempre unha vía de escape, por suposto, de esforzo e de sacrificio, e aí están elas demostrando. Imos agora coa categoría de administración, que este ano recae no Centro de Información a Muller da Lama, Cerdedo Cotobade, Fornelos de Montes, polo seu labor esencial de atención, de acompañamento e defensa dos dereitos das mulleres desde o ámbito público, especialmente no rural. Os CIN constitúen servizos de proximidade imprescindibles para garantir o acceso á información, o apoio integral e a igualdade real, converténdose en piares fundamentais das políticas públicas de igualdade a nivel local. Este premio recoñece o traballo constante, discreto, pero primordial de quen está ao carón das mulleres cando máis o precisan. Son apoio, son referencia e acompañamento. Recibamos cun forte aplauso as responsables do Centro de Información a Muller da Lama, Cerdedo Cotobade, Fornelos de Montes. Entrega o premio Geni Ramallo, da Asociación de Mulleres en Igualdade de Cerdedo Cotobade, A Lama e Ponte Caldelas. Imos primeiro co vídeo de presentación. O acompañamento, a atención que fai o CIN do Concello da Lama de Cerredo Cotobade e Fornelos de Montes exixe unha primeira diferenciación. Por un lado está o colectivo das mulleres víctimas de violencia de xénero. Falamos con elas, aquí as acompañamos a poñer a denuncia, despois, lóxicamente, estamos durante todo o proceso, toda a tramitación do expediente judicial e administrativo, e despois, incluso, durante moitos anos, cando xa normalizaron a súa situación, siguen vindo con nós, a falar con nós. E despois está o resto do colectivo das mulleres coas que temos que facer unha labor o mellor de prevención para que non se chegue a esa situación de violencia de xénero e tamén de mellora das condicións das súas vidas. É outro tipo de traballo, vale, distinto que as vítimas de violencia, pero bueno, tamén un pouco orientado a mellorar a vida das mulleres. As mulleres teñen un extra de loita vivindo en zonas rurais. En zonas rurais nos advertimos que as mulleres están destinadas a actividades moi feminizadas, é dicir, son as que xa se designan para o cuidado das persoas dependentes maiores ou dos nenos, entón xa teñen esa carga de traballo na casa. Logo, as dificultades que teñen de acceso ás administracións, tamén a un mercado laboral máis amplo, pois, lóxicamente, vivindo nunha zona rural, pois xa depende o mellor dun vehículo para poder desplazarte, pois, a ir a traballar ou para a consecución de información ou a tramitación de expedientes, pois que esa distancia non pareza un mundo, vale, sea un poquinho máis pequena. Que necesidades observamos que podríamos ter máis recursos? O que botamos máis de menos ás veces é recursos de cara á violencia nos momentos máis urxentes. Quero dicir, que ti poidas ter se tes agora unha víctima, iso facto aquí, unha casa que poida ir, digamos,
sin necesidade de pasar unha criba, nin un informe médico, nin que teña X características, o sea, un sitio onde poidan ir, porque ás veces vemos abocadas a deixarlas en hotéis onde non se cumpren condicións de seguridade, nin de benestar físico nin psicolóxico, quero dicir que van nun estado as vítimas a un hotel onde poden pasar moitas cousas, pode aparecer o agresor, pode saírse en supervisión, pode autolesionarse, es dicir, poden pasar moitísimas cousas, non é un entorno adecuado para deixar unha persoa nesas condicións, ni ás veces con fillos, que ten que quedar ali. Ten que haber un recurso inmediato, es dicir, sin filtro, para calquer tipo de persoa, calquer tipo de condición. Eso é o que máis botamos de menos. É gratificante observar a trayectoria, non? Pois saen dunha situación moi complicada ás veces e van incluíndose nunha nova vida, digamos, de traballo, de rede familiar, de volver a ter conexión coas amizades que non tiñan, e de observar esa trayectoria, ese proxecto que van creando, que nos axudamos a que suceda, pois é gratificante para nós. Estamos agradecidísimas, contentísimas, e máis consideramos que se dá visibilidade ao traballo que nos outras compañeiras fan e tamén ás persoas que reciben ese traballo, que é o fundamental. É increíble, pero levamos xa 23 anos. Pero aínda así, a pesar desos 23 anos, hai que seguir coas labores de propagación da información, de visibilidade da situación, porque queda moitísimo por facer neste ámbito. Entón, o premio, claro, é unha publicidade impagable. Agora sí, fortes aplauso para os responsables do Centro de Información á Muller da Lama, Cerdedo Cotobá de Fornelos de Montes, que suban, por favor, ao escenario, e tamén a entregadora Geni Ramallo, da Asociación de Mulleres en Igualdade de Cerdedo Cotobá de Alama e Ponte Caldelas. E agora, se queredes, bueno, posade para a foto. E a continuación teredes o voso minuto para dedicar ese premio, para pedir, para agradecer. Minuto de libre disposición. Bueno, queremos dar las gracias de corazón a quienes han hecho posible este reconocimiento, a FEMUPO por su dedicación y esfuerzo en la lucha por la igualdad, a nuestra conselleira Fabiola y a nuestra directora de promoción da igualdade, María Quintiana, por su enorme trabajo en la erradicación de la violencia de género y la consecución de la igualdad, a nuestra subdelegada de violencia, María José, por todo el apoyo y todo el apoyo que nos brinda cada uno de los días, a nuestros alcaldes, Jorge Cubela y David Carrera, por su valentía y apoyo incansables a la labor que realizamos desde sus ayuntamientos. Que este premio sea un paso más en la consecución de una sociedad más justa. Muchas gracias. Bueno, pues yo, ratifico efectivamente todo lo dicho por mi compañera, que desde aquí también quiero, igual no me dan otro premio en la vida, voy a aprovecharme a hacer aquí a mi compañera Adriana, que bueno, batallamos juntas desde hace muchísimos años, que me ha iniciado y me ayuda siempre muchísimo, y somos amigas, ya no somos solo compañeras. A las administraciones, obviamente, que nos dan todos los recursos posibles, a nuestros alcaldes, que están ahí también mano a mano con nosotras y apuestan por la igualdad, que a veces tampoco es sencillo. A FEMUPO, que estoy ya nerviosa, a Raquel, que la he visto nacer a ella y a FEMUPO, reconocerle, agradecerle que nos haya considerado entre tantas compañeras que trabajan en este ámbito, que nos haya elegido, es importante para nosotras, y reconocer también su labor, la de ella y la de todo su equipo, en este ámbito, que lo están haciendo fenomenal y que van a llegar muy lejos, estoy segura.
Bueno, un llamamiento a la unión, a la lucha por seguir este camino hacia la igualdad, hacia la ampliación de todo el trabajo, desde la unión, desde la no confrontación, desde la no apropiación del término del feminismo por parte de ninguna ideología, que es un concepto de todos, una lucha de todos y todas desde hace muchos años, y que no genere confrontación, que a lo único que lleva es al rechazo de la sociedad por este concepto, que es una lucha dignísima y que no hay que dejarla encajonar en ningún sitio. Y luego ya, de manera personal, le voy a dedicar el premio, que para eso me lo da. Primero a mi madre, que es la primera feminista que conocí. Que siempre inculcó en mí la lucha por la formación y por la independencia económica, como la verdadera liberación de la mujer. A mi marido, que me acompaña en la vida y que amo. Y por último, y muy especialmente, a mi hijo, que es mi tesoro. Y nada, que muchísimas gracias a todos, que me he aprovechado un mogollón. Tedes tempo aínda, se quedes aproveitado o que este momento. Moitos parabéns ás responsables do Centro de Información á Muller de Cerredo Cotobade, Fornelos de Montes e Alama, porque eses 23 anos, como elas dicían no vídeo, pois teñen desenvolvido un traballo fundamental e tan importante. Agora imos coa terceira categoría da noite, co terceiro premio na categoría de empresa. A premiada este ano é Raquel Touceda, responsable de Fresas Touceda, do Concello da Estrada, que pon en valor a súa traxectoria como exemplo de emprendemento feminino no rural, innovación sostible e compromiso tamén co territorio. O seu proxecto empresarial combina a produción agrícola, a calidade e o respeto polo medio, contribuindo, ademais, á fixación de poboación no rural e demostrando que é posible desenvolver iniciativas económicas viables desde o territorio. A súa traxectoria convértea nun referente para outras mulleres emprendedoras, abrindo camiño nun sector tradicionalmente masculinizado. Imos coñecer un pouco mellor a Raquel Touceda. Hola, son Raquel Touceda, benvidos a Berres, a Fresas de Touceda. Este proxecto naceu moito antes de que eu nacera, porque xa meus pais se dedicaban a isto, xa na casa de meu pai xa producían tamén fresas. Non ao nivel que estamos producindo nós agora, era máis pequeniña escala, pero xa eles daquela xa producían fresas. O noso produto é especial polo cariño que lle poñemos para producilo. Desde que se empeza a preparar a terra hasta o momento final que é vendelo no mercado. E aparte que para ter a terra como a temos unhas vacas que nos dan un abono e non usamos nada artificial nin nada, é todo noso daqui. E que o rural galego sin o sector primario non sobreviviría. No rural fan falta animales que limpien os montes, fan falta agricultores que produzan o que os das cidades teñen que comer, e sin eso creo que non sobreviviría o rural. E que me parece un premio que me dan que non mo creía ao principio, cando me chamaron non mo creía, e creo que é un premio para min, pero para moitas máis mulleres que levan toda a vida traballando no campo e nunca se lle deu visibilidade. Cando me incorporei era a única rapaza que había. O sea, fai 20 anos nadie se estaba incorporando da miña idade ao campo. E todo o mundo me quería sacar a idea da cabeza. Podes estudiar outra cousa, que vales para eso, para que te metes ao campo, pero como son un pouco cabezona, así como a familia paterna, pois eu quixen seguir aquí e aquí sigo. Ser muller e ser nova, decíanme, pero vaite, o sea, para outra cosa, búscate outro traballo, non te metas aí. Se realmente lle gusta o campo, que se metan e que aposten que isto, a ver, non te fai rica, pero vives. O sea, se ti queres ter un horario de lunes a viernes, no campo non te metas. Pero se non, e che gusta isto, che gustan os animales, adiante. Que vida como esta non hai, a verdad.
Pois agora recibimos no escenario a Raquel Touceda, entrégalle o premio Conchi Ortega da Asociación de Mulleres Rurais Baixo Miño. Son as cousas do directo. E as cousas dos tacóns tamén. Sí, o premio era de Raquel. É como quen leva a copa e non se lle cae a copa. Raquel, este é o teu minuto de gloria, se queres aproveitalo para agradecer. Pois nada, a ver, eu quero agradecer yo a miña familia por acompañarme neste camiño que non é doado, no campo non é doado. Ser muller no campo ainda é moito máis difícil, pero bueno, gracias á miña familia, pois estou aí. Gracias ao Concello da Estrada, que tamén me apoia moito. Gracias sobre todo a Raquel, que un día me dixo, teño unha noticia que darche moi bonita. Era moi bonita, a verdad. Non pensei que era para tanto, nin que o merecera, a verdad. E nada, eso, nada. Sobre todo a miña familia, a meus pais, que foron os que empezaron e os que me siguen axudando. Ainda maiores e siguen comigo aí nesta aventura. Xa vos avisaba que era unha tarde-noite na que había haber moitas sorpresas e hai de todo. Vaguas, caídas, alegría, hai de todo. Aquí temos de todo. E, por certo, acabamos de recibir a ese autobús de Valga, o que recibimos con un aplauso, a pesar dese retraso. E hai que decir que chegaron xusto a tempo, on time, porque lles tocaba agora a eles. O sea que chegan a tempo para presenciar esa entrega do premio na categoría de asociacionismo que vai para esa Asociación Albor Mulleres Rurais de Valga. Concédeselle este Premio Mulleres FEMUPO 2026 a esta asociación en recoñecemento o seu traballo continuado e comprometido a prol das mulleres do rural. A entidade constitúe un espazo de participación, de apoio e creación de rede, promovendo actividades que favorecen a igualdade, a convivencia e o empoderamento feminino, combatendo o illamento social e fortalecendo a cohesión comunitaria e reforzando a rede asociativa no territorio. Un exemplo de como o asociacionismo feminino pode transformar comunidades e abrir camiños para outras mulleres. Imos coñecelas un pouco mellor. Yo conocía, por ejemplo, a Loli, porque era mi vecina, Loli conocía a otra, la otra conocía a otra, y entonces así fue cuando se fue fundando. O Ayuntamiento de Valga é moi disperso, entonces conseguimos que as señoras de aquí de Valga ou dos pueblos de aquí se xuntaran cas de Cordeiro, cas de Campaña, que se xuntaran máis a xente das que estábamos máis distanciadas, senón nos pueblos só te xuntas ca xente de aquí. Para promover a igualdade e o empoderamento, pois salimos da casa, é o principal. Reunímonos nos cursos, botamos moitas horas, buscamos sempre unha excusa. Que é o cumpleanos de unha? Merenda. Que é o santo da outra? Comida. As penas nos festexamos, unímonos. Sí. Uno de los primeros cursos que se hizo fue de tapicería
Y entonces la gente estaba acostumbrada a tener sus tijeras, su telita, su máquina de grapar y no compartía con nadie. A partir de ese curso todo el mundo compartió con todo y ahí empezó la verdadera asociación. Que nos conocemos unhas ás outras, que estamos máis unidas. Nós agora para dirigir somos maiores e nós agora somos como as ovellas descarriadas. Viudas e vellas. Que Carmen empezou vindo a Tella, a Cristal, nun momento moi duro, de debilidade, de isto que tiñas que salir da casa porque na casa quen coida o coidador. E Carmen está contentísima con nós, como que se emociona moito e nos emocionamos nós. O problema que ten Carmen é que ahora ao sair da casa colleu moitos kilos. Ela non sabía que viña a un sitio onde estábamos seguidos celebrando todo con comida. Recibir o Premio Mulleres FEMUPO, a verdade, é unha gran satisfacción, unha gratitude inmensa por a labor destos 33 anos ao longo da vida desta asociación na que eu non estuve presente, pero sí compañeiras que siguen estando despois de 33 anos, e é un recoñecemento non só ás actuais, senón ás que desde hai 33 anos seguiron traballando con moito esforzo, moita dedicación, moito traballo, pero tamén moito compañerismo. Son eses lazos invisibles que falamos, bueno, pois Albor caracterízase por eso. Porque a asociación non é só facer actividades, que tamén, ir de excursión, que tamén, comer xuntas, que tamén é algo máis. É ese compañerismo, ese saber que estás aí, ou esa chamada, necesitas algo, estás ben, e ademais a nosa asociación é Albor, sí, como decía Mina, é un monte que nos preside, avalga, pero Albor, fijadevos nas palabras, Albor de mulleres activas, de mulleres libres, de mulleres brillantes, de mulleres optimistas e orgullosas do noso e de mulleres reais. Somos mulleres reais, cos pés na terra e orgullosas de estar na terra. Fantástico ese resumo que facían de que significa a Asociación Albor Mulleres Rurais que reciben este premio Mulleres FEMUPO na categoría de asociacionismo. Pedides, por favor, que suban ao escenario. Entrega o premio Rosa Pazos da Asociación de Mulleres Rurais Os Muiños de Marcón. Bueno, chegamos, tarde, pero chegamos. Queridas amigas, compañeiras e todas as persoas que estades hoxe aquí. Hoxe estamos felices, de verdade, porque este premio non é só un premio, é o recoñecemento a moitos anos, a moitas historias e a moitas mulleres. Gracias a FEMUPO por confiar en nós, gracias a Raquel, gracias a Anabel, gracias a Conchi. Gracias por valorar o que facemos e por poñer en valor algo que moitas veces non se ve, pero que está aí cada día. Gracias ás institucións, á Xunta de Galicia, á Deputación de Provincial e ao Concello de Valga, por apoiar as nosas iniciativas e os nosos proxectos. Pero tamén queremos compartir este momento co resto das mulleres premiadas, porque hoxe estamos celebrando mesmo a forza de non rendernos. No noso caso falamos de Albor, da Asociación de Mulleres Rurais de Valga. E falar de Albor é falar de 33 anos de vida. Non foi fácil, eso sabémolo todas. No rural nada é fácil. Traballo duro, moitas horas e moitas veces pouco ou ningún recoñecemento. Pero aquí seguimos. E seguimos porque nunca estivemos soas. Fomos facendo camiño pouco a pouco, unhas coas outras, axudándonos, aprendendo, compartindo, estando. E sen darnos conta, fomos creando algo moi importante, un lugar onde atoparnos, onde falar, onde rir, onde sentirnos ben. Porque ao final, o importante non é só o que facemos, que tamén,
os nosos cursos de gimnasia, de tai chi, de labores, de cristal, de pintura, as nosas charlas sobre saúde, as nosas charlas sobre novas tecnoloxías, as nosas comidas, como decía as nosas compañeiras, as nosas excursións. Iso é importante, pero o máis importante é o que temos entre nós: confianza, apoio, forza. Iso é Mulleres Rurais Albor. É saber que sempre hai alguén aí, é non sentirse soa, e iso vale moitísimo. Aínda que pasemos frío, como o día de hoxe antes de vir para aquí. Sabemos que aínda quedan cousas por cambiar, que ás veces no rural custa todo un pouco máis. Pero tamén sabemos algo: cando nos xuntamos, todo se leva moito mellor. E iso é o que levamos facendo todos estes anos. 33 anos. Por iso este premio non é de ningunha de nós en concreto, é de todas, das que estades aí, das que non puideron vir, das que xa non están entre nós, pero forman parte disto. Das que empezaron da primeira directiva, con Candita, con Mina, que sigue estando aquí con nós, das que seguen e das que virán. Gracias de corazón por estar aí, por sumar e por non renderse, porque sen vós, Mulleres Rurais Albor, non sería nada. E isto non remata aquí. Seguiremos, como sempre, pouco a pouco, sen facer moito ruído, pero sen parar. Porque Albor non é só unha asociación. Albor é unha familia, é apoio, é un sitio onde medrar xuntas. E as persoas que nos acompañades hoxe aquí, decirvos algo claro que xa escoitastes no vídeo. Falar de Mulleres Rurais Albor, de Valga, é falar de mulleres activas, é falar de mulleres libres, é falar de mulleres brillantes, é falar de mulleres orgullosas e, sobre todo, é falar de mulleres reais. Moitas gracias. Parabéns por ese premio. Eu síntome, non sei se vos tamén, síntome representada en cada unha delas, pero especialmente as mulleres rurais, porque vexo reflectida aí a miña nai nesas actividades conxuntas, nesas merendas tamén, por suposto. Así que parabéns por este premio. E imos xa co derradeiro galardón da noite na categoría de cultura, que este ano recae en Monse Betanzos e Meis, artesás colareiras do Concello do Grove. Este premio FEMUPO concédeselle a elas en recoñecemento a un oficio tradicional exercido por mulleres como a súa nai, como a nai de Monse, que durante máis dun século transformaron cunchas recollidas nas praias en colares e pezas artesanais destinadas á venda. Convertéronse, ademais, nun símbolo identitario da cultura mariñeira galega, que Monse leva mantendo tradicionalmente co seu arte. Esta tradición, transmitida de xeración en xeración, xorde ligada ao desenvolvemento turístico da Illa da Toxa a comezos do século XX. As colareiras recollían as cunchas, limpábanas, secábanas, clasificábanas e montábanas manualmente para crear colares e xoias únicas, totalmente artesanais, que vendían en postos tradicionais, contribuindo tamén así ao sustento das súas familias. O seu labor destaca, segue destacando pola elaboración manual e creativa de cada peza, o forte vínculo co mar e co territorio e o seu papel como fonte de ingresos complementaria no rural costeiro. Durante décadas, a este oficio das colareiras deuselle invisibilidade a pesar do seu alto valor cultural e económico. Hoxe as colareiras representan un exemplo de resiliencia, creatividade e economía ligada á identidade local. Este recoñecemento do Premio FEMUPO pon en valor as colareiras como mulleres creadoras de cultura e gardias tamén dun patrimonio inmaterial fundamental para a memoria colectiva de Galicia, en plena sintonía, ademais, cos valores de sustentabilidade e territorio do Plan Social ENCE Pontevedra 2026. Imos coñeceras un pouco mellor.
E tamén era un xogo, non? Ir separando as cunchas por colores, por tamaños. Que sucede? Eu estudiei, fixen carreira, traballei, fixeme adulta. En ese momento sí que tomei a miña nai como un referente, porque eu vin en ela que era unha persona absolutamente libre, que xestionaba o seu tempo sin dar contas a nadie, económicamente era máis potente que a min, e despois ela tiña un traballo moi creativo. Eu facía esa comparativa e decía, miña nai é creativa, utiliza a mente para xogar cos colores, coas texturas, pensa na xente en quen lle vai a vender este collar, e eu estou aquí entre 4 papeles, unha pantalla de ordenador e un teléfono. Esa é a miña vida. A miña vocación, porque isto xa sería vocación, por este traballo polo de collareira foi crecendo, económicamente lle veía posibilidades, e foi cando planteei, dixen na casa, dixen que va, eu quero ser como a ti, eu quero ter a túa vida, non quero a miña. O disgusto máis grande da miña vida foi un impacto. Digo, que me estás contando? E bueno, hoxe en día estou contentísima. Unha satisfacción que nunca pensín que se nos dera, porque antes non lle daban moito mérito, cando eu era rapaza, non lle daban moito mérito a este traballo. Estamos na casa, estamos traballando a gusto, e bueno, costoulle un montón chegar a onde está agora. Eu estou feliz. Para min é un reconocemento que xamais na vida me houvese imaginado. Eu me tomei a profesión dunha forma egoísta porque a mí me satisfacía, pero logo cando che dan este recoñecemento, por exemplo, botas un pouco a vista atrás e tamén diste, que pena estas mulleres que fixeron moito, iban a vender os collares, eran coidadoras, económicamente aportaban moitísimo nas súas casas, porque en algúns casos estaban elas solas. Estas mulleres que tanto fixeron, agora non están aquí. E no seu momento deberon de ter un recoñecemento como este. O daban todo e que pena que non tuveran un reconocemento así. Emocionoume. Están as choronas. Agora, Monse e Maís, se queredes, o recoñecemento chegou tarde, pero chegou, así que este é o momento máis agardado. Nós choramos lendo o periódico. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Quero comenzar felicitando tamén o resto das premiadas desta edición en todas as súas categorías. É unha honra compartir este recoñecemento con mulleres que desde ámbitos tan distintos contribúen a facer unha sociedade mellor. Hoxe estou aquí con moita emoción, pero tamén cunha sensación moi clara que este premio non é só meu. É de moitas mulleres que estiveron antes ca min, mulleres que traballaron en silencio coas mans e cunha dignidade que moitas veces non se vía. Son colareira do Grove e, por extensión, do Atlántico. Un oficio tradicional ligado ao mar e profundamente ligado ás mulleres.
Medrei vendo a miña nai recoller cunchas nos areais, seleccionalas, limpalas, preparalas e ensartalas unha a unha. Durante moito tempo, eso parecía simplemente o normal, pero non o era. Era algo valioso, moi valioso. Co paso dos anos entendín que nese proceso completo, desde a recollida hasta a peza final, nese traballo aparentemente sinxelo, había coñecemento, había técnica e, sobre todo, había unha identidade. Había un xeito de estar no mundo. Sin embargo, durante décadas, este oficio foi mirado por enriba do ombreiro. Non se consideraba importante, moito menos se consideraba arte. E iso deixa unha pegada moi profunda. Tan profunda que por eso, nun momento dado, sentín que tiña que facer algo. Non para cambiar o que somos, senón para cambiar simplemente como se nos mira. Para dignificar o que durante demasiado tempo non o estuvo. Para decir isto que facemos importa. Hoxe, cada peza que sae do noso taller leva moito máis ca unhas cunchas. Leva tempo, leva respeto polo material e leva historia. E leva algo que para min é fundamental, verdade. Porque non traballamos con moldes e moito menos traballamos con presas. Traballamos co que o mar nos dá e o mar nunca repite. Pero, ademais, este oficio non só transmite cultura, é un sustento. E sostén familias e contribúe ao desenvolvemento económico dun territorio dunha maneira silenciosa pero real. Este premio ten un significado moi especial porque fala de mulleres e de todo o que fixemos moitas veces sen ser vistas. As mulleres sostivemos oficios, familias, territorios desde lugares invisibles. Pero iso está a cambiar. E recoñecementos como este, FEMUPO, non só celebran o que xa está feito, senón que abren camiño. As que estamos, pero fundamentalmente as que virán. Quero dar as gracias de corazón á organización por mirar cara á artesanía e entender que desde aí tamén se contribúe á cultura. A miña familia, a miña nai, por ensinarme sen necesidade de explicalo todo, por transmitirme un saber que se aprende mirando e facendo. O meu home e a miña filla, porque isto non é só o meu traballo, é a nosa vida. E hoxe non podo non acordarme daquelas colareiras coas que compartín veráns na illa da Toxa. Elas tamén están aquí, aínda que non se nombren e aínda que non salgan tampouco nas fotos. Elas son a raíz e eu son a continuidade. Recollendo este premio con orgullo, moitísimo orgullo, pero sobre todo con moita responsabilidade, a de seguir facendo as cousas con respeto e a de non perder a esencia. E de seguir demostrando que un oficio só morre cando deixa de ter sentido. E o noso, hoxe, ten máis sentido que nunca. Moitísimas gracias. Parabéns a Monse Metazos e a Meis que nos trouxeron ese pico de emoción neste remate xa da entrega de premios, esta quinta gala de premios Mulleres FEMUPO 2026. Como vos dicía ao comezo, estes premios contan coa colaboración do Plan Social ENCE Pontevedra desde hai 3 anos, xa dicía Raquel, unha colaboración importantísima que consolida un proxecto que xera impacto social real, promove a igualdade de oportunidades e reforza a cohesión territorial, poñendo en valor iniciativas e traxectorias que contribúen ao desenvolvemento sostible da provincia. Esta edición 2026 dos premios Mulleres FEMUPO reafirma o compromiso con darlles visibilidade, como acabamos de escoitar na voz de Monse Betanzos, as mulleres como axentes fundamentais do progreso social, cultural e económico, fortalecendo o tecido asociativo e os valores de igualdade, sustentabilidade e responsabilidade social compartidos co Plan Social ENCE Pontevedra 2026.
Ten a palabra agora Carlos Casas, director de Medio Ambiente de ENCE Pontevedra. Buenas noches a todas y a todos, enhorabuena a las premiadas. Y quiero empezar trasladando las disculpas de la directora de la biofábrica de Pontevedra, Esther Couceiro, que no ha podido asistir a este acto por un problema personal. Es para mí un verdadero honor estar esta noche rodeada de estas mujeres que han sido premiadas y que representan la fuerza y el coraje y la determinación que nos inspiran cada día. Y permítame decir también que es un orgullo poder participar en un acto como este, en el que reconocemos públicamente el talento, el compromiso y el liderazgo de tantas mujeres que contribuyen a mejorar nuestra sociedad. Este encuentro no solo es un reconocimiento, es sobre todo una celebración de la valentía, como ya hemos estado escuchando en todos los ejemplos que nos habéis ido exponiendo, un esfuerzo y la transformación de cada una de las galardonadas que representa en su entorno. Esta noche celebramos el impacto colectivo de mujeres que están cambiando a la sociedad desde lo local y desde lo cercano de lo cotidiano. Mujeres que abren camino para otras y que demuestran que el progreso se constituye paso a paso con compromiso y con visión. Para ENCE, una empresa profundamente vinculada al mundo rural, tenemos el privilegio de comprobar cada día cómo el talento y la capacidad de las mujeres sostienen comunidades, impulsan proyectos y generan oportunidades. Y también la responsabilidad de seguir visibilizando ese papel y de reconocerlo y de apoyarlo con hechos. Nuestra colaboración con la Federación de Mujeres de Pontevedra es un reflejo de este compromiso, el de acompañar, apoyar y dar visibilidad a las mujeres en todos los ámbitos, y desde la inclusión social, la educación, la cultura, el emprendimiento y la innovación y el deporte. Y hoy reconocemos a mujeres y entidades que con su esfuerzo y liderazgo están dejando la huella en nuestra sociedad. En primer lugar, el Centro de Información de la Mujer de Alhama ha sido reconocido por su trabajo en la defensa de los derechos de las mujeres y por el acompañamiento cercano y constante que ofrecen a quienes más lo necesitan. Su labor es esencial, por lo que están ahí cuando más se la necesita, ofreciendo apoyo, orientación y seguridad, y ayudando a muchas mujeres a recuperar la confianza y la fuerza para seguir adelante. Las colareras del Grove son un ejemplo de cómo la tradición y la cultura pueden seguir siendo relevantes y generar valor en el presente. Su dedicación a la preservación de una técnica artesanal que lleva más de un siglo enraizada en la comunidad es un acto de conexión entre el territorio y la historia que forma parte de todos nosotros. Como territorio que se conecta tanto a través del mar como de la tierra, sabemos lo importante que es mantener vivas esas tradiciones que a su vez dan valor a los recursos naturales que nos rodean. Su trabajo refleja cómo con pasión se pueden construir puentes entre el pasado y el futuro, entre lo artesanal y lo contemporáneo, manteniendo siempre un fuerte vínculo con el entorno. El Club de Remo de Vila de Cangas, con sus veteranas, ha sido premiado por demostrar que el esfuerzo y la constancia no tienen edad. Este club es un claro ejemplo de cómo el deporte, al igual que cualquier otro ámbito de la vida, puede ser una poderosa herramienta para visibilizar el trabajo de las mujeres, especialmente en disciplinas donde, por tradición, ya lo decíais antes en vuestro discurso, no siempre se les ha dado un espacio que se merecen. Y es un ejemplo que vemos cómo el trabajo en equipo es clave para superar cualquier barrera. La Asociación Albor, en Valga, ha sido reconocida por su dedicación a crear espacios de encuentro y redes de apoyo para las mujeres del rural. Esta labor es fundamental, ya que fomenta la solidaridad, promoviendo oportunidades donde muchas veces no las hay. La importancia de generar comunidades fuertes donde las personas puedan apoyarse mutuamente es algo que compartimos plenamente. El trabajo de esta asociación nos recuerda que el desarrollo social es más que una cuestión de infraestructura, es un proceso en el que las personas juegan el papel principal con un compromiso constante con la equidad. Y por último, Raquel Touceda, de Fresas Touceda, ha sido premiada por su visión emprendedora que, nacida en el rural, está transformando la forma en que entendemos el desarrollo económico en nuestras comunidades. Su trabajo nos recuerda que la innovación y la sostenibilidad no tienen que estar separadas del territorio. Por el contrario, la clave está en integrar ambas en el modelo de negocio que beneficie no solo a la empresa, sino también al entorno y a la comunidad. Raquel, con su ejemplo, demuestra que el emprendimiento femenino
tiene un impacto directo en la economía local y que es posible hacer crecer una empresa desde la base con una visión amplia y un fuerte compromiso con la comunidad. Quiero agradecer también a Raquel y a todo el equipo de FEMUPO por su incansable labor en la defensa de la igualdad y por hacer posible que iniciativas como esta existan. Y como bien dices, hacer lo invisible visible es una de las tareas más importantes que tenemos y FEMUPO ha sido motor clave en este proceso, proporcionando visibilidad, apoyo y reconocimiento a tantas mujeres que día a día transforman sus comunidades. Vuestra labor es un ejemplo de compromiso constante con las mujeres y con el futuro de nuestras comunidades. Ya para terminar, desde ENCE seguiremos apostando por la igualdad y por el refortalecimiento de las mujeres, apoyando proyectos que generen oportunidades y fortalezcan el tejido social de nuestro entorno, porque sabemos que el desarrollo solo es verdadero cuando es inclusivo y cuando cuenta con el talento de todas las personas. Permítame terminar con una reflexión sencilla. Las mujeres que hoy reconocemos no solo han alcanzado metas, han abierto caminos, demostrando que el cambio es posible y, sobre todo, han hecho algo aún más importante, han inspirado a otras mujeres a creer en sí mismas. Por eso esta noche no solamente celebramos sus logros, celebramos su ejemplo, su valentía y su capacidad de transformar la realidad desde lo cotidiano. Y como escuchábamos antes en la canción Iluminemos, las mujeres que iluminan, perdón, por las que estuvieron, por las que están y por las que vendrán, muchas gracias. Moitísimas grazas a Carlos Casa, director de Medio Ambiente de ENCE. E FEMUPO, hai que dicir que non sería posible sen o apoio de ENCE, dese Plan Social ENCE 2026, pero tampouco sería posible sen o apoio institucional e das administracións Probadelo e a presenza hoxe aquí da Conselleira de Política Social e Igualdade, Fabiola García, que ten agora a palabra para pechar o acto. Bueno, presidenta de FEMUPO, autoridades presentes, premiadas, amigos e amigas, moi boas tardes, case noites a todos e a todas. É unha gran honra para min poder asistir hoxe a unha gala, poder facelo un ano máis, e xa van 5, a unha gala na que se recoñece, pero tamén se pon en valor o incalculable talento feminino que imprenga cada recuncho desta provincia de Pontevedra. Unha gala na que hoxe vimos de recoñecer o labor de mulleres profesionais referentes na provincia. Mulleres profesionais que co voso tesón dades exemplo non solamente a esta provincia de Pontevedra, senón a toda Galicia. En primeiro lugar, quero trasladarvos os parabéns en nome do presidente da Xunta de Galicia, do presidente Alfonso Rueda, que esta tarde non pode acompañarnos. Pero quero facervos chegar a todas as premiadas no seu nome, pero tamén no de todo o Goberno de Galicia, o noso recoñecemento, pero sobre todo o noso agradecemento. Grazas por ser unhas profesionais comprometidas cunha Galicia máis igualitaria, unhas profesionais comprometidas coa igualdade de oportunidades e unhas profesionais comprometidas con impulsar a iniciativa económica produtiva de proximidade. Todas vos sodes hoxe exemplos de mulleres que sodes referentes na artesanía, dun traballo minucioso e característico de Galicia, como é o que fai Monse e Meis Colareiras do Grove. Referentes no emprendemento do rural, impulsando negocios de proximidade, como fai día a día e con tesón Raquel, de Fresas Touceda. Sodes referentes tamén no asociacionismo, exemplo de unión de forzas e traballo conxunto, como facedes as mulleres da Asociación Albor de Valga. Sodes referentes no deporte feminino, abrindo o camiño a moitas outras mulleres e tamén outras moitas deportistas, dando exemplo ás veteranas do Clube de Remo de Cangas. E sodes referentes no apoio e no acompañamento permanente a moitísimas mulleres. Estades sempre aí ao carón, atendendo, asesorando, apoiando, coidando, día a día, no Cin da Lama, Cerdedo, Cotobade e Fornelos. Grazas de corazón pola vosa loita incansable a prol da igualdade.
E estades todas vos sempre presentes. Presentes marcando o camiño, pero sobre todo dando exemplo ás xeracións máis novas. Exemplo de que ser muller non pode ser un impedimento para voar alto, porque todas vos voástedes sempre moi alto. Exemplo de que o liderado non é unha cuestión de xénero, senón que é unha cuestión de talento, pero tamén de esforzo. Dende a Xunta de Galicia traballamos para seguir dando impulso a todo ese talento feminino que temos en Galicia. E o facemos impulsando a vosa presenza en sectores masculinizados, pero tamén tradicionalmente reservados para homes. Facémolo apostando polo emprendemento, axudando a dar forma a todas as ideas que temos as mulleres e reforzando, como non, a vosa visibilización, porque o talento existe, o talento se demostra e o talento está aí. O talento está hoxe aquí. Por iso, recentemente, creamos a plataforma Presentes. Presentes se creou para poñer voz a todas as mulleres que estades construindo a Galicia calidade que temos e que moitas veces non disfrutades da visibilidade nin tampouco do recoñecemento que merecedes. Presentes é a maior plataforma que reúne o talento feminino galego, que conta nestos momentos con máis de 2.000 profesionais e co apoio de máis de 100 entidades e asociacións, entre as que, por suposto, está a FEMUPO. Grazas de verdade. Unha plataforma pensada para axudar a eliminar as barreiras que aínda dificultan que moitas e moitas mulleres ocupen os espazos públicos, os cargos públicos, os postos de liderado e de recoñecemento que merecemos. Nunca renunciaremos ao que nos corresponde. Como dicía, sodes xa máis de 2.000 profesionais as que formades parte de Presentes. Algunhas delas, ou moitas delas, estades hoxe aquí. Pero queremos seguir sumando perfís, queremos seguir sumando carreiras profesionais, pero sobre todo queremos seguir sumando éxitos. Éxitos que aínda permanecen silenciados, que aínda non despregaron as súas ás para voar alto. Por iso eu hoxe invítovos a unirvos a Presentes, a seguir rachando cos conceptos establecidos, pero sobre todo para que hoxe comecedes a poñerlle voz e tamén rostro ao talento feminino. En ese camiño de visibilización do talento feminino co que contamos en Galicia, é vital a colaboración de todas as entidades, é vital a vosa colaboración. En Galicia contamos con un tecido asociativo moi significativo de mulleres profesionais que levan anos e anos traballando para gañar visibilidade. Por iso, as administracións públicas debemos de ir da man sempre de todas as entidades sociais e das organizacións remando no mesmo rumbo. Entidades imprescindibles como FEMUPO, que estades ao carón sempre de todas as mulleres, tamén das mulleres do rural, dándolles ese apoio integral, apostando pola igualdade de xénero e pola promoción e a corresponsabilidade. Grazas de corazón, Raquel. Grazas a todo o teu equipo de FEMUPO polo voso esforzo e polo voso tesón. Facedes un labor incalculable que deixa unha fonda pegada en todas as mulleres de Galicia. Sen dúbida, e o máis importante é que hoxe, ao pechar esta celebración dos premios FEMUPO 2026, non solamente nos levamos hoxe unhas pequenas estatuillas ou uns recoñecementos, senón que hoxe nos levamos todas nós algo moitísimo máis valioso. Hoxe nos levamos no noso corazón historias que inspiran, aprendizaxes que transforman e a certeza de que cada paso que damos xuntas abre camiño para moitas máis. Sigamos, polo tanto, construindo espazos. Sigamos estando donde a igualdade de xénero non sexa un obxectivo, senón que sexa sempre un punto de partida. Un espazo donde as nenas e as mulleres poidamos soñar sen barreiras, podamos sempre liderar sen medo, pero sobre todo avanzar coa confianza de que non estamos soas. Sigamos apostando sempre pola independencia económica das mulleres porque iso é liberdade. Sigamos apostando por ese feminismo que todos queremos, un feminismo tan reivindicativo como dialogante,
tan exixente como amable, no que cabemos todas, pero no que tamén caben todos. Porque cando unha muller avanza, avanzamos todas, e connosco avanza toda a sociedade galega. Moitísimas gracias, feliz gala e parabéns. Pois chegamos así ao remate grazas a Fabiola García, conselleira de Política Social e Igualdade da Xunta de Galicia, por ese apoio a FEMUPO e a esta gala que culmina pois todo un ano de traballo incansable. E é que para que esta noite estemos todos aquí, estas 300 persoas que enchedes a finca Batacos, houve un traballo encomiable de todas as femupiñas para as que pido o derradeiro aplauso desta noite. É difícil resumir pois toda a emoción que vivimos hoxe aquí, resumir pois todo o bo facer destas mulleres que nos representan a moitas, como dicía eu, vexome reflectida en moitas delas. E ese é o traballo importante que fai FEMUPO de poñer en valor ese traballo e ese recoñecemento e visibilizalas. E é que, como di a canción, hai mulleres que iluminan e elas, desde logo, demostraronnos hoxe que brillan con luz propia en cada unha das súas actividades e dos seus gremios. O día a día de FEMUPO vai a continuar cheo de aprendizaxe, de compromiso e de gratitude. E, como di o voso lema, polas que foron, polas que son e polas que veñan, imos seguir aquí, non? Pois aquí seguiremos daqui nun ano, esperemos que sí, que celebremos esa sexta gala dos premios Mulleres FEMUPO 2027. Mentres, a seguir traballando. E agora, para pechar esta gala, imos a facelo como comezamos, pois con música, que mellor maneira. Imos a escoitar A Noite Son, con ese tema que soa así, o noso canto.